a contar mil cousas que tampouco sei, pero é que non as pon, entendes? Licenciado en Xeografía e Historia, realizou estudios de Antropoloxía e un máster en Xestión de Bens Culturales, é autor de moitos libros, especialmente dedicouse na Costa da Morte a facer un pouco que nos intentamos facer aquí, estamos copiando, intentar saber algo. Gran conocedor da obra de Xocas, de Xaquín Lorenzo Xocas, do que adicoulle un libro, Dicionarios de Xaquín Lorenzo Xocas, en 2004, que foi no ano que se lle dedicaron as letras galegas. Asimismo, é coordinador do Instituto de Estudios das Identidades e membro do Consello da redacción da revista ADRA, que é a revista dos socios do Museo do Pobo Galego. Para nós, como vos dixen antes, a eles personalmente é unha visita especial que ten unha trascendencia especial. O sea, levamos durante un ano máis ou menos con distintas conversacións co Museo do Pobo Galego. Temos ido nos alá, teñen vido aquí outros compañeiros deles, porque o que nós intentamos facer no claustro da Merced, no monasterio da Merced, é unha cousa similar ao Museo do Pobo Galego, salvando as distancias. O sea, vos entrades no Museo do Pobo Galego, vedes aquel claustro que ten 7.000 metros de alto, bueno, pois este ten 3. Pero, bueno, é o noso, entende? Entonces, a idea é que vayamos da mau deles, pouco a pouco, facendo algunha cousiña, e agora mesmo veño de enseñarlles o que hai. Non vos entreteño máis. Señor Manuel Villar, cuando usted quera. Muchísimas gracias. Boa tarde. Gracias por vir a aquí. Eu creo que está un bo día. A mí cando me foi un día estupendo hoxe, bueno, ten que chover. De vez en cando ten que chover, e aquí ten que chover bastante. Últimamente chove pouco. Ben, como dixo o alcalde, eu estaba facendo cousas pola Costa da Morte, eu son da Costa da Morte, e, polo tanto, para da Costa da Morte, concretamente para onde Muxía vir aquí, a terra de Taboada de Chivite, pois é moi importante por unha sencilla razón. Taboada de Chivite escribiu moitas cousas, algunhas que nos interesan máis, a mí interesame casi todas por moitos motivos, pero hai unha para mí que é unha obra que lín desde hai moito tempo, que eu xa teño moitos anos, que é o Oculto das Pedras en Galicia, porque fala referencia continuamente a Oculto das Pedras que se dan ali na punta da Virxe da Barca en Muxía. Por tanto, para mí é un autor coñecido penso que desde que empecé a ter interese por estes temas cando estaba facendo o bacharelato, e iso desto xa hai uns cuantos anos. Eu fixen o problema de vir así a sitios a falar, moitas veces é que o que un pensa dicir ao mellor non é do interés dos que están escoitando. Eu fixen aquí unha presentación porque creo que as imaxes ás veces son máis interesantes, que o acompañan a facer o discurso máis lixeiro. E entón fixen unha presentación, vou a falar do que é o Museo do Pobo Galego e un pouco da súa función e dos seus orixes. Falouse, cando hai un par de anos empezamos a reunirnos para celebrar o 40 aniversario, había un membro do padroado que dicía que non se debía celebrar o 40 aniversario, que a xente, as persoas non celebran os 40 anos, celebran os 50, os 65, e eu recordei un pouco que ao mellor algúns si celebramos os 40 por eso que dicen que temos unha crise aos 40, non? A parte deste curiosidade, eu o que vos quero, perdón, non sei se teño que darlle aquí. Ben, a imaxe que tendes aquí, esta é unha imaxe da escaleira do convento de San Domingos de Bonaval, que é onde estamos, simplemente unha imaxe vista desde arriba, unha imaxe curiosa, e este é o novo logo, que tamén forma parte moitas veces do noso logo. Este é o fixemos agora polo 40 aniversario, é unha nova versión máis adaptada, simplemente son curiosidades. Que quero dicirvos eu aquí? Pois un pouco os antecedentes, porque surde o Museo do Pobo Galego, e eses antecedentes, eu quero así as cousas non surgen así porque así, de repente alguén ten unha idea brillante, sí, hai que ter a idea brillante, pero tamén estamos nunha tradición, por iso tamén quero traerlo aquí o tema da tradición, por Taboada de Chivite, nunha tradición local e nunha tradición
será global, será polo menos no mundo occidental, non? Que é o Museo do Pobo Galego, como un pouco como funciona, e se teño tempo e se non vos aburrides, pois quero falar un pouco do edificio, porque o edificio é importante, pero tamén por unha idea que teño que xa vos direi ao final, non? E simplemente un par de textos, ou 3 textos que teño aquí sacados da prensa e de artigos de autores galegos que desde finais do século XIX, cando, digamos, empeza o resurdimento da cultura galega, cando hai xente preocupada pola nosa cultura, polo noso idioma, pola nosa historia, pois hai unha necesidade de crear un museo, é dicir, un sentimento que está aí na xente e que non vai callar hasta os anos 20. Esa idea de crear un museo xa está, por exemplo, en Amor Meilán, que é un historiador de Lugo. É necesario despois se hemos de poder admirar a nuestros artistas ilustres na formación de un museo galego. Un museo, coincido estes días esta semana pasada que estou dando clases e estou coincidindo ca Revolución Francesa, e a mí o que me interesa a veces dos rapaces é que non sepan tanto, memoricen datas, nomes e cosas, sino relacionalo co presente, non? E a veces eu digo, que sabedes vos da Revolución Francesa? Bueno, pois eso da guillotina e pouco máis, non? Pero non vendes a clase todos os días, ou cando facemos unha excursión ides a un museo, que aburrimento, verdad? Pois esas son ideas que surden na Ilustración e na Revolución Francesa, a idea de educar a xente nunha cultura máis civil, nunha cultura relacionada coa ciudadanía, que ten que ser unha cultura que está presente no patrimonio. E o tema do patrimonio cultural, o tema dos museos, o tema dunha educación xeral ten que parte desta idea. Entón, esta xente tamén recolle estas ideas. É dicir, se somos un país, se somos unha cultura diferenciada, temos que ter tamén eses elementos onde mostrar esa cultura e eses elementos non mostrar aos demais, pero tamén para nós, para diferenciarnos e para saber que somos dun sitio e que temos un pasado que nos leva hacia o futuro. O pasado, digo eu moitas veces, non é para mirar para atrás, é para mirar para diante. Entón, esa idea do museo está presente desde finais do século XIX, non? E non calla realmente hasta os anos 20, hasta que se funda o Seminario de Estudios Galegos, pero antes, incluso desde a Universidade de Santiago de Compostela, de grupos de xente que xa se empeza a falar da necesidade dese museo que abarcaría de todo, desde arte hasta outras historias. Creouse a necesidade de crear un museo galego onde teña lugar axeitado en Rosso tantas e tantas producións debidas aos nosos artistas. É dicir, os artistas, se temos unha frase que dixo Risco ás veces, temos que ter unha tradición artística tamén, e se non a temos nós, que dicía Risco, pois a temos que buscar en Portugal, que é o país veciño, que no fondo temos unha mesma cultura, non? E Risco escribe no ano 26, na revista Céltica, unha arela que hai moito tempo xinte a xente que traballa no estudio do pobo galego. Toda esta xente que se dedicaba ao estudio da cultura galega, desde a arqueoloxía, a etnografía especialmente, a historia, pois teñen esa arela común, esa angueira, como decían eles, de crear ese museo. E en este momento, en 1926, xa existe este pequeno museo, que non lle poderíamos chamar hoxe un museo, chamaríamos unha colección visitable en tal caso. Entón, no ano 26, na revista Nós, se dice o seminario, que é o Seminario de Estudios Galegos, que se funda no ano 23, ten o pensamento de levar a feito esta idea pola que ten loitado hai tempo moito dos nosos escritores, en especial Antón Vilar Ponte e Vicente Risco, citados, podía citar máis. O plan está xa concebido matinado, xa estaba a idea concebida e ese museo se vai abrir en Compostela e se vai abrir para que a xente o visite, pero tamén para que a xente ceda as pezas, é dicir, e aí temos pezas de artistas, de pintores, pezas de cerámica, pezas de roupa, e isto o puxen tamén adredes porque as corporacións públicas e do mesmo artigo teñen o deber de axudalo, deputacións e concellos, todos os concellos de Galiza e tamén todas as sociedades galegas da terra, nese momento a migración era moi importante, e ainda de particulares teñen que axudalo. Houbo particulares que o axudaron económicamente e houbo particulares que o axudaron con materiais, non? Este museo inaugúrase no ano 26 e se vai estar bastante tempo en Fonseca, no que hoxe é a Biblioteca Xeral da Universidade de Santiago, no Salón Artesanado,
E aí se nos conta no xornal A Nosa Terra o acto da súa inauguración. A noite inaugurouse no local do Seminario de Estudios Galegos o Museo Etnográfico Galego, que conta con algúns exemplares de torques, arracadas, colares, bueno, está así escrito, fotografías, etc. etc. Ese museo xa se fixo, empezou a ser unha pequena realidade. É dicir, como que tedes aquí hoxe en Verín, quizás hai que empezar por unha pequena cousa para que logo esa idea calle, no fondo, e se consiga esa outra gran idea, non? E este é unha foto das poucas que se conservan dese pequeno museo. E este museo, o Seminario de Estudios Galegos, ten nas súas atas continuamente referencias á organización deste museo e creou un equipo para levar adiante ese museo. O traigo aquí os nomes porque Xesús Carro, que non chegou a vir, pero sobre todo Saquín Lorenzo, e, bueno, tamén Martínez López e Filgueira Valverde, chegaron ao final, pero sobre todo Saquín Lorenzo, que foi unha das almas mater deste museo, unha das persoas que traballou arreo por ese museo, pois vai a ser o primeiro tamén logo engancharse na creación do Museo do Pobo Galego e vai ser o director, o presidente padroado do Museo do Pobo Galego. Eso é un tema que a mí me resulta, quero recalcar moitas veces, que é esta ligazón do Museo do Pobo Galego cunha tradición e de saber recoller, de poder falar con esa xente maior que o Seminario de Estudios Galegos quedou destruído na Guerra Civil, e algunhas das pezas que vedes aí pois pasaron, moitas destruíronse, desapareceron, porque despois veu unha Pilar Primo de Rivera, quería facer unha reunión ali no salón da Falange, perdón, da sección femenina, e dixo, isto fora, e se retiraron as pezas, algunhas desapareceron e outras levarían para algúns sitios, e algunhas se conservas. Estas son maquetas que fixo Vicente Fernández Fermida, un dos membros do Seminario de Estudios Galegos. Para ser membro do Seminario de Estudios Galegos había que presentar un traballo, había que ler un libro, facer un libro, publicar un artigo, facer un discurso, ler uns poemas. O poeta de Muxía, López Avente, leu uns poemas e entrou no Seminario de Estudios Galegos, e este fixo unhas maquetas da arquitectura popular. Están aí, algunhas delas as conservamos no Museo do Pobo Galego, que este é unha das salas do Museo do Pobo Galego. Non temos moitas fotografías, pero de Taboada Chivita, e tedes co duque, como se chama, duque de Alba, e o Crego. A idea, Taboada non chega realmente a participar, creo que en algunhas reunións ou hai contactos con ele, porque morre no ano 76, no ano que se funda, que se crea a asociación que vai crear o Museo do Pobo Galego. Pero a idea do Museo do Pobo Galego era coller a toda esa xente que estaba desperdigada polo país, que se dedicou durante estes anos do franquismo ao estudio da cultura galega, e volver de novo a agrupalos e darlle, digamos, un novo ánimo. Para algúns deles, eu non puxen aquí a foto, pero sempre o recordo, a foto de Antonio Fraguas no acto de inauguración, cantando o hino galego, porque iso foi no ano 77, fai agora 40 anos, e cantando o hino galego con moita forza, con moitas ganas, porque outra vez podía estar, digamos, facendo as cousas que a lle gustaron e que por motivos da Guerra Civil pois non pudo facer, non? Temos creado o Museo do Pobo Galego, e nese momento é un revulsivo no panorama dos museos de Galicia. É un revulsivo porque o panorama era moi cativo dos museos galegos. Simplemente unha lista para que vexades como foron abrindo os museos, do Ourense, algúns iniciativas privadas como o Museo de Pías, vinculado á familia Peinador, que eran os propietarios do Museo do Balneario de Mondariz, que eles crearon un pequeno museo ali aproveitando as excavacións do Castro de Troña e algúns cuestións etnográficas. O Museo de Santa Tegra, que se debe especialmente ao interese da migración da Guardesa na zona de América. Logo, algúns museos diocesanos e algúns museos provinciais que chegan moi tarde comparado con outros sitios. O Museo de Belas Artes da Coruña, que é un dos museos máis importantes que podemos ter, pois se crea no 22, pero non abre as portas, non chega realmente ao público hasta despois da Guerra Civil. E o Museo de Pontevedra, que é un museo provincial, pero tamén ten moito interés outra xente, é dicir, Castelao, Boba, todos eses están detrás da iniciativa do Museo de Pontevedra. E isto volvo a sacar a Saquín Lorenzo, que realmente é unha das persoas que entregou, de feito, o legado de Saquín Lorenzo, casi todo, vamos, sacando as terras que lle deixou aos caseiros,
os que traballaban en Lobeira, a súa biblioteca, os seus fondos están no Museo do Pobo Galego. E créase un Museo do Pobo Galego co gallo de faguer realidade a bella aspiración do seminario de dispor de un museo de etnografía. Eso é a realidade, esa é a tradición. Enlazamos con esa tradición da xente que descubriu este país, e por citar unha frase dun historiador inglés, Joaquín Lorenzo, que foi unha persona que escribiu sobre a etnografía galega e sintetizou boa parte dos nosos aparellos de traballo, pois é un dos que a muitas veces algún dice, bueno, non teorizou moito, non é moi importante, pero fixo un gran labor de recollida, de sintetización, e utilizando unha frase dun historiador inglés, dicimos que lle dou historia, escribiu a historia da xente que nunca lle tuveron que escribir a historia, a xente de que traballou, ben no campo, ben no mar, ben na artesanía, pois el fixo, ao traer esos obxetos da vida cotiá ao museo, pois estaba escribindo esa historia de outra xente máis normal e a xente realmente que fixo a sociedade. Esa sería a tradición local, pero esta tradición local tamén está inserida nunha tradición global, que son estes grandes museos ou estes pequenos museos que hai en outros países. E aquí tamén cito unha frase dun estudio dun antropólogo americano, por dicirlo así dunha maneira máis sofisticada, por decir que non o digo eu. Hai unha tradición, hai dúas tradicións nos museos estes universales, a dos imperios e a dos locais. Entonces, o Museo Británico, o Museo do Louvre, o Museo de Berlín ou uns museos estadounidenses que agora teñen problemas, por exemplo, ca xusticia griega ou ca xusticia italiana, porque están fomentando que lle vendan pezas arqueolóxicas que a xente vai a buscar ou vou a escavar un sitio porque sen que vou encontrar restos romanos e lle vendo un museo americano que me paga bastante ben por él. Isto está fomentando, digamos, hasta certo punto a delincuencia, pero eles din que os fan para salvar a cultura mundial. Estes grandes museos de imperio teñen a súa razón de ser, son destes países que tuveron un imperio, pero dentro destes países e dentro de outros países, especialmente desde finais do século XIX, nos países nórdicos, aparece un museo interesado polo propio. E esa é a tradición que nós tamén reivindicamos. Nós estamos metidos en unha tradición universal ou occidental, mellor dito, de cultura polo propio. E esa cultura polo propio que empeza, sobre todo, en Escandinavia, pero tamén nos países ingleses, a partir da Segunda Guerra Mundial, nos países ingleses, nos países anglosaxóns, a partir da Segunda Guerra Mundial, crean estes museos, primeiro, de outro tipo, que son os máis importantes, pero este é un museo, creo que é do ano 95, que é o Museo Folk de Irlanda, que non está en Dublín, que mostra tamén o que os irlandeses non teñen estes grandes monumentos, non teñen, a partir dos celtas non houve moito máis, porque os ingleses deron bastante caña, pero teñen esa cultura e moitas veces nestes museos, a veces incluso hai un museo da fame, porque realmente non ten pezas, pero un país que morre máis de 1 millón de persoas e outro millón ten que emigrar no século XIX pola fame, merece un museo dese tipo. Esta é a tradición que nos situamos. Este outro museo non é o mesmo, e traigo esta diapositiva que a veixen onte da rede, porque non é este o portal deste museo, porque eu visitei este museo hai moitos anos que ainda non tiña cámara digital nin esas historias. A traigo porque este é un Museo Nacional de Gales e non hai ningún problema en recoñecer o Museo Nacional de Gales, e tamén a traigo porque cambiou o nome, que este era o Museo Folk, e ora é o Museo de Historia. O Museo de Historia é un museo ao aire libre, e a traigo tamén pola seguridade que dá ver estas cousas, porque aquí sí teñen un recoñecemento e un apoio institucional, non só económico, sino a seguridade que eu este ano vou a contar con un orzamento, e o ano que ven vou a contar con un orzamento, e non como estamos nós ás veces preguntando se teremos ou non teremos posibilidades de abrir o ano que ven. Esta é un pouco a tradición na que nós nos queremos inscribir. E isto é cando empeza, no 1976, un grupo de xente, despois da morte de Franco, empezan a reunirse e a falar da necesidade deste museo e de retomar esa necesidade, esa idea xa dos anos antes da Guerra Civil. É unha xente nova, en aquel momento, algúns ainda viven, unha xente nova que se xunta cos vellos, os que estuveran na anterior idea do Seminario de Estudios Galegos, e dan ese paso, primeiro creando unha asociación,
e en outubro, 29 de outubro de 1977, abrindo unhas salas, 3 salas ao público coa presencia do entón ministro de Cultura Pío Cabanillas Jallas, que era un ministro de orixen que era galego, que era da zona do Salnés, e se abre con 3 salas moi, digamos, cativas no sentido que non teñen nada que ver con esa. Isto é unha foto, hasta non temos nin siquiera máis que 2 ou 3 fotos dese acto de inauguración, non? E aquí tedes a dereita a Saquín Lorenzo Socas, Lorenzo Fernández, Baltar, que era un dos arquitectos que tamén foi tuvo moito que ver nesta constitución do Museo do Pobo Galego, o Colexio de Arquitectos de Galicia. Seguramente sin o apoio institucional e de infraestructuras que lle prometiu o Colexio de Arquitectos, ao mellor non podríamos estar falando seguramente do Museo do Pobo Galego. Pío Cabanillas, detrás de Pío Cabanillas está o que entón era alcalde de Santiago, Antón, creo que era chamado Antón, apellábase Castro, ahora non me sale o nombre, logo o outro que está ao lado non o recoñezco, don Antonio Fraguas e Figueira Valverde, que son, digamos, os superviventes do vello Seminario de Estudios Galegos que se volven enganchar no Museo do Pobo Galego. Ben, un pouco como funciona, que xa me levo falando bastante, pois hai uns patróns institucionais, que son as diputacións, que son a Xunta de Galicia, que estaban as fundacións das Caixas, a Fundación Barrié, logo hai uns patróns numerarios, somos algúns os fundadores e outros que nos imos renovando pouco a pouco, e logo están os socios nese momento. O museo é novidoso nese sentido porque outros museos, o Museo del Prado, o Museo de Lugo, ten amigos do museo, son entidades que están aparte, pero nós, os que somos amigos do museo, estamos dentro do museo e temos acceso hasta o goberno, digamos, do museo. Hai unha presidencia, aí puxo unha foto, está Justo López Belamendi, perdón, me salió outro nombre, a asamblea dos socios, onde nos son representados